Gracias, señora Fernández. Por el Grupo Parlamentario de AGE, tenga la palabra el señor Roo. Bien, buen día a todos y a todas. La verdad es que yo agardaba algo más, más material, agardaba un borrador, cando menos, do trabajo realizado até de agora, para que pudiéramos valorar, pues, desde hay dos o tres días, para vir aquí a escoitar o que xa di a propia ley prácticamente, porque no fondo o que fai é repetir as funcións tanto do Consello como que figura na propia Lei 5/2012, e desde logo pues, produce un pouco de, como de aburrimento, non? Un pouco un certo hastío existencial, porque vin, o Executivo ven aquí permanentemente como a anunciar aspectos que deberá ter por lo menos un sustento físico pues, máis elaborado, cando menos para poder traballar en serio. Que desde logo pues, vostedes os seus argumentos non saen do que xa podemos intuir de saída. Vostede, de feito, pues, obvia, inda que os números evidencian nos criterios que vostede aludiu, evidencian deficiencias serias no estado actual da situación das bibliotecas públicas de Galicia, pues, desde logo, obvia decir cal é a causa, ou incidir en cales son esas causas. E esas causas son importante telas en conta, porque non se pode pretender aquí que vimos a traer un mapa e vimos facer un traballo determinado e de mellora do sistema bibliotecario público de Galicia cando, ao longo de 4 anos, o que asistimos foi a un devalo orzamentario, a un recorte orzamentario pois, nos programas máis importantes, o 432A, o 423A, o 151A, no que se refire aos aspectos relacionados coas bibliotecas públicas en xeral, porque tamén hai que meter todo o que ten que ver co apoio ao libro, porque lóxicamente está interrelacionado o apoio ao libro, tanto en galego como restante, como o apoio ás propias bibliotecas. E o mapa era unha necesidade de hai tempo. A Navaz xa o dicía, era preciso porque así se evitaba a dispersión de datos cuantitativos e os posibles erros de estimacións cualitativas con respecto a determinados datos que emanaban do Instituto Nacional de Estatística cando afirmaba pois, que pecharan 45 bibliotecas. E a Navaz saía cun comunicado dicindo que non era así, que había que evidenciar como eran ese sistema bibliotecario e que era preciso, efectivamente, ter ese mapa e xunto co mapa elaboración e aprobación deses estándares que vostede trae aquí, eses criterios para saber tipo de biblioteca, características de equipamento, servizos, é dicir, algo que era necesario, pero vostedes nos traen as palabras, o envoltorio. E realmente para poder traballar en serio é preciso ver a literatura. Nese sentido, pues, houve alguna, non hai que dicir, pero houve alguna departamento do Executivo que sí procedeu desta maneira, pues, a Estrategia Galega de Acción Exterior, por exemplo, traernos un borrador e poder ver outros aspectos. É fundamental para poder traballar en serio e non traer logo un documento que se diga que foi participado e que logo nos prácticamente temos que facer 2 ou 3 achegas que non se terán en conta. Entón, iso non é a nosa forma de, como entendemos, a participación política. Por outra banda, evidentemente hai moitos perigos e xa se dixeron os datos que saíron na última estatística de bibliotecas do Consello de Cultura Galega do 22 de marzo, evidencian unha serie de aspectos. Por exemplo, aí sí que din claramente que entre 2012 e 2014 pechan unha serie de bibliotecas, porque claro, os datos siguen sendo do INE, pero é unha estimación oficial, nalgo temos que ampararnos para poder facer un traballo. Afirman efectivamente que Galicia é a sétima, ten a sétima posición do Estado en número de bibliotecas, que no 2014, con respecto a 2012, se produce un descenso de usuarios, producese tamén un descenso en máis de 900.000 de visitantes, que tamén se produce en 2 anos un descenso de altas de libros en máis de 93.000 exemplares, 93.000, que se produce tamén desde o punto de vista do emprego cultural, que é un aspecto importante dentro das actividades bibliotecarias de arquivos e museos, tamén un descenso na afiliación á Seguridade Social de 517 no 2012 a 406 no 2015, é dicir,
está acontecendo, efectivamente, que o clima de recortes e o clima orzamentario e outros aspectos que vou comentar agora, pois fan que efectivamente se está producindo un descenso de emprego e relacionado co aspecto das bibliotecas e un descenso dos propios espazos considerados segundo o documento, pois toda a biblioteca independente ou grupo de bibliotecas que teñen unha mesma dirección ou unha administración única, non? E que presta un servizo de préstamo aos usuarios nun local aparte. Ese é o criterio que manexa, por exemplo, o Observatorio da Cultura Galega. E eu que manexo agora mesmo porque efectivamente non hai outro argumento. Ben, perigos. Hai dous perigos evidentes. Un, traballouse aquí nesta comisión e de forma sistemática negouse a posibilidad de contrarrestarlo, que era o canon por préstamo de libros. Esa realidade, gustaríanos saber como están atallando vostedes, como están traballando este aspecto, para evitar que, sobre todo, as máis de 100 bibliotecas dos concellos de máis de 5.000 habitantes sexan as que se vexan atacadas por este canon por préstamo. Porque, lóxicamente, o canon penaliza os concellos, porque lóxicamente son, hai que recordar que as bibliotecas municipais son o 57,7% das bibliotecas públicas, segundo os datos que manexa o Observatorio de Cultura Galega. Polo tanto, son eles os que soportan este tipo de práctica que para nós é unha práctica que rouba o dereito á educación, o dereito á formación, o dereito á información, o dereito de acceso á cultura. Ataca, polo tanto, os concellos, ataca os usuarios e ataca as bibliotecas en materia de servizos, de compras e de préstamos e, polo tanto, ataca tamén a diversidade cultural, porque, lóxicamente, cando se ten que afrontar e hai máis de 9 descenden as altas de libros físicos, pois, desde logo, hai un risco evidente, porque, e outro aspecto que vou falar, e hai outro risco, que é tender únicamente a digitalización. É dicir, a digitalización é necesaria, pero debe ser entendida como complementaria en todo momento e non debe ser o único camiño, non debe ser un fin en sí mesmo, debe ser un medio únicamente para favorecer o acceso á cultura. Pero por necesidade cultural e social, por necesidade incluso de diversidade laboral, de materia de emprego, o libro físico ten que seguir sendo unha aposta de calquera administración pública. Eu sei que son presocrático, diránme, e que son un firme defensor do libro e do papel, pero creo que é fundamental que sexa unha vía complementaria da digitalización, porque as nosas vilas, as cidades, estamos vendo, pues, cidades universitarias como Santiago de Compostela, como nunha rúa onde existían 7 librerías, pois agora hasta está pechando a última que quedaba prácticamente, non? E dicir, estamos nunha situación que nos entendemos que hai que buscar a complementariedade. Polo tanto, o canon, o IBE cultural, é dicir, que aí non se pode dicir que facemos todo o posible polo libro, polo mundo das bibliotecas, cando seguimos con esta lousa que penaliza a cultura, o canon. É dicir, son moitos os aspectos que están aí. Polo tanto, eu repito, vostede nos trae aquí palabras, nos trae un discurso, pero nos gustaríanos ver precisamente o documento escrito, ese borrador, cales son as propostas, para poder facer un traballo político en firme, previo, precisamente a que se fosilice nunha decisión a través do Consello da Xunta e que logo nos non podamos basicamente que mover unha coma porque vostedes aí se equivocaron. Por tanto, nada máis e moitas grazas. Gracias, señor Ron, por o grupo.